O conselleiro de Sanidade Antonio Gómez Caamaño reiterou o compromiso do Servizo Galego de Saúde de ter finalizado o traslado da área de hospitalización do Hospital Materno-Infantil de Ourense a comezos do verán e informou de que xa están reubicadas 2 das súas 4 plantas. Hai alguna modificación en relación ao que é o plan inicial. Por exemplo, a intención era desplazar todo o que é a xerencia a uns módulos fora do hospital. Iso non vai ser necesario porque van poder reubicarse realmente as camas de médicos de guardia na sexta planta, con lo cual ese cambio de entrada non é necesario. Xa foron substituídos 1000 metros cadrados dos falsos teitos e a mediados deste mes de maio está previsto ter inspeccionado o 100% da planta cero do Hospital Materno-Infantil, substituindo os que sexan preciso. Son 2 fases realmente, unha centrada no que é a renovación dos falsos teitos. O problema do materno-infantil non é estrutural, é un problema de falsos teitos polo paso de tempo e por diversas actuacións que se fixeron. E iso xa, creo que están xa cambiados o que son 1000 metros cuadrados de falsos teitos, faltarían 500 e o objetivo é que a mediados deste mes este toda esa obra finalizada. Paralelamente están facendo intervencións para que a reubicación dos servicios do materno-infantil. Para habilitar os espazos necesarios para o traslado das áreas de hospitalización do materno, xa foron reubicados 30 pacientes de medicina interna e a planta 1 do xeral de paliativos no edificio de Piñor. Os servizos de pediatría e obstetricia trasladaranse de xeito simultáneo para garantir a mellor asistencia a nais e bebés.